Moi bo día, gracias por acompañarnos como cada venres nesta rolda de prensa na que xa informo dos asuntos máis importantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. Os acordos aos que chegamos hoxe teñen un denominador común, todos eles, que é seguir colaborando cos concellos da provincia e tamén co tecido económico e empresarial para impulsar a actividade económica, pero, a súa vez, mellorar servizos e crear oportunidades no territorio. En primeiro lugar, aprobamos un convenio co Concello de Foz por un importe de 18.148 euros para colaborar co financiamento do Arao Festival. Trátase dunha proposta cultural que combina música e outras actividades abertas ao público que enriquece a programación estival do Concello de Foz. É unha iniciativa que dinamiza a vida social e cultural deste concello e atrae visitantes, ademais de xerar un impacto positivo para o comercio, a hostelería e o turismo na Mariña. E tamén demos luz verde a un convenio co Concello de Ribas de Sil, neste caso por un importe de 135.000 euros, que está destinado á adquisición dunha mini excavadora para a prevención de incendios forestais e dun camión de servizos múltiples con sistema de portacontenedores. É un investimento que reforza a capacidade operativa deste Concello, tanto na prevención como na resposta fronte aos posibles incendios e así como na prestación dos servizos municipais que se levan a cabo ao longo de todo o ano. Contribúe tamén a mellorar a seguridade e a calidade de vida da veciñanza no Concello de Ribas de Sil. E no ámbito da promoción económica, aprobamos un convenio coa Confederación Empresarial da provincia de Lugo. É unha achega plurianual ao longo dos anos 2026 e 2027 que ascende a un importe de 180.000 euros e desenvolve un programa que se chama Lugo Presente e Productivo. Este é un proxecto que vai a permitir impulsar accións de apoio ás empresas do conxunto da provincia en ámbitos como poden ser a digitalización, a innovación e a sustentabilidade, ademais de elaborar un estudio sobre o asentismo laboral no tecido empresarial lucense e unha guía de boas prácticas que sirva como ferramenta para as empresas e tamén para os profesionais. O obxectivo que perseguimos con este convenio que asinamos coa CEL é mellorar e fortalecer a competitividade das empresas e contribuir á creación de emprego e á xeración de riqueza na nosa provincia, tal e como vimos facendo en colaboración con esta entidade dende fai anos. E xa por último, informovos de que aprobamos tamén un convenio coa Asociación de Empresarios da Primeira Transformación da Madeira da provincia de Lugo, neste caso cunha achega de 60.000 euros para poñer en marcha unha aula móvil forestal destinada á formación de operarios e operarias do sector. Este proxecto vai a permitir achegar formación directamente e facilitar o acceso á capacitación profesional, o cual vai a mellorar a cualificación das persoas traballadoras e incrementa a competitividade dun sector que é estratégico para a provincia de Lugo. Ademais, a formación para estas persoas incorporará un módulo específico sobre boas prácticas para a conservación da rede viaria provincial, que é un aspecto fundamental para compatibilizar a actividade forestal co cuidado das infraestructuras públicas. Eu creo que, en definitiva, con estes acordos, reflectimos unha vez máis o compromiso dende a Deputación de Lugo cos concellos, tamén co tecido empresarial e cos sectores productivos da provincia. A través destes convenios, o que facemos é apoiar iniciativas que xeran actividade económica, que melloran os servizos públicos e, polo tanto, a calidade de vida das persoas e tamén contribúen a fixar poboación e crear oportunidades de vida no conxunto do territorio. Así que con isto hoxe rematamos. Se hai alguna pregunta, que vexo que non, moi ben, pois moitas gracias e que teñamos unha boa fin de semana.